Pois moi bons días a todos e moitísimas gracias por estar aquí, aos componentes da mesa e a xente que está aquí no público con nós. Fai aproximadamente 2 anos e nada máis en este mesmo lugar asinouse un convenio de colaboración entre a Consellería de Educación e a empresa Alcoa. Un convenio que vai na liña desa colaboración público-privada que é tan necesaria sempre, e digo sempre, para o crecemento de calquer pobo, de calquer sociedade. Atopámonos, como non, desde este Concello moi satisfeitos, ademais de que seña este Instituto Marqués de Sargadelos, o que vai en este bon camiño deste futuro próspero e sendo principalmente os nosos xóvenes os beneficiarios desta acción educativa, sendo principalmente todos vós, os que estades aquí, os que tedes que levar, como ben dice tamén a delegada, levar o camiño dese futuro próspero e eu penso que, desde logo, que tamén moi ilusionante. Hoxe volvemos a constatar o apoio que a Consellería de Educación e Cultura e Ordenación Universitaria ten cara a este mismo Instituto Marqués de Sargadelos e, sobre todo, na realización dun proxecto como o que estamos hoxe vendo aquí, de ecoinnovación. Falar de innovación e falar de desenvolvemento sostible e que ademais señan estes os asuntos a tratar e os asuntos de traballo en este novo proxecto, creo que é a mellor semente, sin dúda ninguna, que podemos entre todos seguir aportando para as vindeiras xeracións. Grazas a todas as entidades, a todos os entes públicos e privados que están colaborando en este proxecto. Gracias, como non, á empresa Alcoa, onde está aquí o seu director Rubén Bartolomé. Gracias á Consellería de Educación e no seu nome aquí á delegada territorial. E, sobre todo, moitísimas gracias a todo o capital humano deste Instituto Marqués de Sargadelos, do que este Concello, podo vos asegurar, que se atopa moi satisfeito. Moitísimas gracias a todos.